Dende as 9 da mañá ata as 3 da tarde desenvolveuse unha protesta ininterrompida ás portas do Hospital do Barbanza. O obxectivo desta concentración continua, convocada pola Plataforma en Defensa da Sanidade Pública, é chamar a atención sobre o incremento das listas de espera para consultas con especialistas, sobre todo no que respecta a segundas citas para revisión, que non se inclúen nas listas de espera oficiais do Sergas. Falamos de lista de espera, eles fan medias, pero fan medias sobre as primeiras consultas, entre unha primeira consulta urxente, unha primeira consulta preferente ou unha primeira consulta ordinaria. Eso xa dá unha idea sesgada, porque se ti tes a ordinaria, a media non te vale. Pero es que as revisións non contan a ningún lado. Entonces, claro, nos creemos que unha cousa que oficialmente non conten, pero como pacientes sí que a sufrimos e queremos falar de que eso tamén hai que solucionalo. Hai especialidades que acumulan máis dun ano de demora para revisións como traumatoloxía ou endocrinoloxía, seguidos de psicoloxía, medicina interna ou psicoloxía. Queremos que nos expliquen as listas de espera reales, non nos interesan medias, xa sabemos que as medias fan que a lista de espera sea moi pequena, porque evidentemente hai cousas urxentes que teñen unha lista de espera moi corta, pero nós sabemos que hoxe están sendo vistos no Barbanza pacientes que levan máis dun ano de retraso nunha revisión de traumatoloxía, de endocrinoloxía ou de cirurxía xeral. Sabemos que hai nas revisiones de psicoloxía de adultos ou algunhas de medicina interna superan os 9 meses. Sabemos que superan os 6 meses as primeiras de psicoloxía de adultos, as revisiones de rehabilitación, as revisiones de psiquiatría, primeiras de rehabilitación infantil e revisións de rehabilitación infantil, revisións de reumatoloxía, revisións de xinecoloxía. Queremos falar de números reales e queremos que nos digan como pensan facer para afrontar isto. Disminuir non só as listas de espera de primeiras, sino tamén de revisións. Esta mañá rexistraron unha nova solicitude para ser recibidos polo director do hospital e o xerente da área sanitaria, Santiago Barbanza, co obxectivo de trasladar todas estas demandas. De non o ter resposta antes, manterán a concentración de xeito continuado ata finais de semana.